Saúdos dende Radio Anacos de Vida. No programa de hoxe imos percorrer Cambados para coñecer a vida dunha verdadeira loitadora, Elvira, unha muller do mar que perdeu o seu pai aos 8 anos, pero que foi quen de botarse ás costas a responsabilidade de sacar adiante unha empresa e unha gran familia. Para min que son moi boa, pero algo autoritaria son, porque ainda hoxe mando nos netos, nos bisnetos, nos filhos, en todo. Gústame moito mandar, e berranme, pero eu dixo que mentre eu vive teña a cabeza para mandar, mando. E como en todos os programas, guiados polo noso super equipo de investigadores, trataremos de descubrir a sorprendente historia dun persoeiro moi internacional que hai agochada tras a foto misteriosa de hoxe. Bueno, pois xa temos os rapaces buscando nas súas casas, nos caixóns, nos fallados, emocionados, buscando fotos antiguas e desexando que Anacos de Vida pois veña xa ao cole para ser recibidos. E asistiremos a un emotivo encontro entre as mulleres dunha familia con estrela Michelin, a familia da Porta, mulleres que traballan tanto que poucas veces teñen ocasión de xuntárense arredor dunha mesa, un encontro que vai quedar inmortalizado na foto por facer. Vexo constantemente o que pelean as mulleres de por aquí, e non é fácil. Os pequenos investigadores de Cambados acaban de gañar o seu dereito a viaxar con nós na máquina do tempo, no bus de Anacos de Vida. Son as fotos da nosa vida, as bellas imaxes onde tamén está unha parte de nós mesmos, do que fomos, do que somos e do que podemos chegar a ser. As fotos daqueles bellos fotógrafos que cazaban o tempo coa maxia das súas cámaras. As fotos da vida dos nosos maiores, que hoxe son os únicos que nos poden transmitir aquelas pequenas historias que agochan as fotos antigas e que case nunca saen nos libros nin na tele. As historias e as fotos que nos interesan, as fotos das nosas vidas, esas que imos seguir buscando por Galicia adiante no bello bus de Anacos de Vida.